O último dato facilitado pola Consellería de Sanidade sitúa o número de positivos por coronavirus na área de Santiago Barbanza nas 129 persoas. A cifra supón un día máis un descenso no número de casos. Dende o pasado sábado o número de ingresos baixou en 12 pacientes. Dese total, a maioría dos hospitalizados localízanse no Hospital Clínico de Santiago e na Residencia Integrada Porta do Camiño, un total de 99, e 5 na Rosaleda, e un total de 16 pacientes seguen en unidades de coidados críticos. En canto ao número de ingresos actual no Hospital do Barbanza, a cifra ascende a un total de 8, despois do falecemento na madrugada de onte dunha muller de 86 anos e hoxe dun varón de 81, en ambos casos con patoloxías previas. Con estas dúas mortes, o número de vítimas por esta doenza na comarca do Barbanza sitúase en 4. O número de test ou PCRs realizadas nesta área sanitaria supera xa as 13.721 e o número de altas sitúase xa nas 272 persoas. Precisamente esta fin de semana producíase no Hospital Clínico de Santiago unha alta especial. Trátase de Mari Carmen, de 68 anos, un dos primeiros ingresos neste centro hospitalario por coronavirus. Despois de 40 días ingresada na planta 3, no control B, o persoal sanitario que a estivo tratando celebraba a súa alta domiciliaria, despedindo-a agarimosamente con aplausos.